en cuanto puedas. Camina a Galicia. Non a violencia física nin psicolóxica, non a violencia económica nin a sexual, non os abusos sexuais, non o acoso sexual, non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente, non o maltrato, non o maltratador, non o machismo, porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta, sen ningún xénero de dúbida. Non. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte galego. Sae aí e móvete. A continuación se va a celebrar la final gallega de la Liga Preinfantil entre los equipos de Túbal y Herrera y el Coro, Club Baloncesto Culleredo. Por el equipo de Ayarí, Córdoba, con el número 5, Laura. Con el número 9, Elma. Con el número 10, Idea. Con el número 12, Irene. Con el número 13, Inés. Número 14, Irene. Número 15, Ana. 16, Altara. 17, Nadia. 18, Sofía. Entrenadores, Llano y Rosa. Por el Club Herrera Baloncesto Culleredo forma con el número 1, Claudia. Con el número 2, Alicia Alcázar. 3, Gabriela Herrera. 4, Sandra Cuadrado. 5, Aroa Porcelo. 8, Marta Gil. 17, Elena Lorenzo. 27, Ana Montú. 30, Daniela Cavado. 31, Sofía Lago. 77, Idoia Piqueira. Entrenador, Gonzalo Clara. Ayudante, Rebeca Figueiredo. Los árbitros, señores David Canosa y Víctor Ferrero.
Non a violencia física nin psicolóxica. Non a violencia económica nin a sexual. Non os abusos sexuais. Non o acoso sexual. Non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente. Non o maltrato. Non o maltratador. Non o machismo. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Sen ningún xénero de dúbida. Non. Si te encuentras frente al silencio, pronto te darás cuenta de todo, de todo.
en cuanto puedas. Camina a Galicia. Non a violencia física nin psicolóxica. Non a violencia económica nin a sexual. Non os abusos sexuais. Non o acoso sexual. Non a trata de mulleres e nenas explotadas sexualmente. Non o maltrato. Non o maltratador. Non o machismo. Porque fronte á violencia de xénero só cabe unha resposta. Sen ningún xénero de dúbida. Non. Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete.
Sae para sentirte mellor, para convivir, para facer equipo. Sae a esquecerte dos problemas, a divertirte ou a bater o récord do mundo, pero sae. Porque se saes a facer deporte, calquera deporte, cando volvas xa non serás o mesmo. Deporte Galego. Sae aí e móvete.
continuación de la final por de categoría infantil femenina. Entrega al subcampeón Club Baloncesto de Lavín, José Manuel Villarramín, vicepresidente de la